Hoxe estivemos nun sorteo breve, pero moi intenso na delegación da Xunta da Coruña. 18 vivendas de alugueiro accesible e moitísima xente estaba esperando durante moitos anos. Os agraciados terán pisos de 2 dormitorios polos que pagarán entre 150 e 300 euros. O nerviosismo na sala era máis que evidente. Apenas 20 persoas non quixeron perderse o sorteo dos 18 pisos destinados a alugueiro accesible que a Xunta oferta na cidade herculina. Oscilarán entre os 150 euros e un máximo de 290 a 300 euros. Unha oportunidade pola que moitos levan anos agardando. Mira, yo llevo 14 años esperando que me toque un piso. Todas as olladas fixas na mesa do sorteo e finalmente ningún dos afortunados estaba na sala. Tengo que verificar nuevamente, pero bueno, vine con toda la ilusión del mundo. O sea que, si no es ahora, pues en algún momento será. La esperanza es lo último que se pierde. A Xunta xa anunciou que despois do verán haberá novos sorteos para as máis de 1000 vivendas que ten en marcha na Coruña.